parte de entrar, entrar en los dos. Hoxe asistimos a un dos ensaios que se levan a cabo estes días no Geriatros en Chantada para a obra de teatro que se representará o sábado ás 5:30 da tarde. Unha actividade moi interesante que, aparte de amosarnos as dotes de interpretación dos actores e facernos pasar uns minutos agradables, forma parte dun proxecto interxeracional onde os alumnos do IES Baldo Asma participan con usuarios do centro. E nos pareceu unha idea moi boa porque na sociedade non teñen por que estar en lugares separados os xoves e a xente maior e a xente de idade intermedia, senón que poden todos interaccionar e traballar uns cos outros. E a experiencia resultou, bueno, grata pola nosa parte, pola parte deles tamén, e todos aprendemos moito, a verdade que aprendemos todos moito. Será, como non, unha obra de temática navideña, onde os protagonistas representarán a todas as idades e clases da sociedade, enlazado con toda a parte navideña do nacemento de Xesús. Unha obra na que participan moitos actores, polo que non é doado a súa montaxe. No medio temos moitos cantos que están realizando os maiores do coro da residencia, que van na parte dos cantos, pois fan os residentes do noso centro, e tamén temos unha presentación no medio da obra, unha presentación de PowerPoint, na que sí que explica un pouquiño máis cal é a temática en concreto da obra. É un pouquiño é transmitirlle a xente, a todo neste espírito navideño, transmitirlle a esperanza que crea todas estas épocas e todas estas datas para intentar que as cousas cambien, que chegue a paz unha santa vez e que non haxa máis problemas. É un pouco por aí. O centro xa leva moitos anos con esta actividade, na cal os usuarios do centro participan moi activamente. Co paso dos anos xa podemos ver actores consagrados. Eso por supuesto, dado que este ano este centro leva 20 tantos anos aberto e leva un montón de anos facendo teatros nos maiores, inda que paso o tempo, inda conservamos actores que levan, pois eu que sei, 10 ou 15 anos facendo obras de teatro. O que pasa é que, claro, os seus personaxes evidentemente son adaptados ás capacidades que inda conservan e tratamos de manter dentro do centro. Un dos actores que non falla é Luís Goyanes, que leva participando moitos anos deste proxecto, ou seja, un deses actores consagrados. Pois eu vou facer este papel. Cambiad vuestra vida e vuestro corazón, porque está cerca el reino de los cielos. Bueno, que tal? Gústalle? Sí, estou trué. Preparad el camino del Señor e preparar los senderos e escuchar la palabra de Dios. Bueno, gústalle isto do teatro? Moi ben. Está moi ben, traballan moi ben, son moi bons alumnos, esta xente que nos veu de abaixo, é unha maravilla con ela, todo moi ben. Você é a primeira vez que fai unha obra de teatro? No, eu aquí do que houve sempre traballei. Agora, esta idea é a primeira que facemos. Por xa o saben, a cita o sábado ás 5:30 da tarde nos Geriatros de Chantada, un acto aberto a todo o público e gratuito, onde os máis novos e os que máis experiencia teñen farános pasar unha tarde divertida. A imagen de Dios, Cristo asume nuestra condición humana, con todos sus valores e con todas sus debilidades, e asumiéndola, la redime. Cada vez que reconocemos...